A Funeraria San Marcos continúa a súa expansión pola comarca de Pontevedra e arredores converténdose nunha referencia dentro do sector. A empresa inaugurou este xoves un tanatorio no concello de Sanxenxo, que dará tamén servizo ao municipio de Meaño. Un velorio que dende a empresa sinalan que, ao igual que Sanxenxo, é de élite. Y si nosotros mismos nos creemos lo que hacemos y sabemos lo que hacemos, llegaremos a donde tenemos que llegar, que es a completar un buen servicio en el Ayuntamiento de Sanxenxo porque se lo merece. Sanxenxo es élite, Sanxenxo es carisma turístico y lógicamente eso merece pues, tener un tanatorio a la altura de la situación que es Sanxenxo. A Funeraria de San Marcos convértese na 28ª empresa que se asenta no polígono de Nantes. Para Sanxenxo, a chegada desta compañía supón aumentar a calidade da vila. Sanxenxo é unha marca que está en auge, Sanxenxo é unha marca de calidad, Sanxenxo é unha marca innovadora e eu creo que a empresa San Marcos tamén vai por esa línea, polo tanto, temos algo en común entre Sanxenxo e, neste caso, a empresa San Marcos que se dedica aos servicios funerarios. A inauguración contou como invitado con Lito da Panorama. O artista falou da importancia da música tanto nos bons momentos como nos malos. Tamén destacou a importancia de ter o mellor trato posible nos peores momentos. Se temos un bo servicio para cando despedimos nun momento tan importante, despedir a un ser querido, pois todo se fai moito máis fácil. E ademais, cando contamos eu de conocer a Perdiza, de como traballa el, todo o seu equipo, ten unha cercanía especial coa xente, porque nese momento da despedida dun ser querido, pois as cabezas non están para pensar ben, é que é mellor que alguén che organice e que alguén, sobre todo, che aconselle, porque ao final, queres facer ben, ao final, ainda se converte nun problema, non? No acto de inauguración estiveron presentes funerarias de diferentes puntos de toda España. Aproveitando a presentación, dende San Marcos tamén mandaron unha mensaxe ao goberno pedindo que se baixo IVA ás funerarias para axudar as familias.